que traen na súa cabeciña non o sabemos, pero a verdade é que son animales super agradecidos, entonces eles o fan porque eles o fan como un xogo, como unha diversión. Unha nova vida para dous cans que foron maltratados polos seus donos é o que lle deron os membros de Protección Civil de Castrelo de Miño a un can e unha cadela que agora son adestrados para a busca e o rescate de persoas. As cicatrices na pel de Aragorn demostran os malos tratos aos que foi sometido este animal, un cruzamento de Doberman que foi utilizado en pelexas antes de ser abandonado polo seu dono nunha canteira. Pois dixeranme eso, que estaba abandonado, que o deixara o seu dono porque era moi agresivo. Cando fomos a buscar nos dimos conta que eso era unha historia moi bonita, de contacontos, que o can nin era agresivo e nin o habían abandonado por eso, senón que máis ben o can o habían utilizado en peleas. Deixámolo que se sentara uns par de meses e empezámolo a sentar ahora mesmo en búsqueda e rescate. E o can, pois, bueno, está respondendo moi ben. Unha historia igual de dura a que tivo Isis, unha cadela mestura de braco e labrador que malvivía nas rúas de Xerez antes de chegar a Galicia. Era unha cadela que viña con moito medo ao ser humán e que tuvemos que sociabilizar moitísimo. E agora mesmo estamos empezando a traballar no tema de rescate con ela. A verdade é que é moito máis pispireta que el, máis espabiladiña. Dous cans rescatados que se adestran agora para o rescate e busca de persoas desaparecidas ou accidentadas. O que traen na súa cabeciña non o sabemos, pero a verdade é que son animales super agradecidos, entonces eles o fan porque eles o fan como un xogo, como unha diversión. Traballan no adestramento 5 días a semana, 2 para mellorar o olfacto, 2 para a resistencia física e 1 para a obediencia. Un esforzo que fan encantados na súa nova vida xunto aos membros de Protección Civil de Castrelo.